que hai varios técnicos de diferentes organismos que están facendo o seu traballo con rigor. Porque se non creemos eso, nos temos que marchar todos para casa. Eu iso creo firmemente. Agora é momento de alegacións, a facer alegacións. Eu creo que no plazo que marca a lei, esta exposición pública, a facer alegacións que considere que ten que facer. E os técnicos volverán a contestar esas alegacións. Con rigor, asesoramos e volverán a facernos. Na reunión se lle pideu que se iso empezaba a sacarse esa agua e a depurarse, que se nos mandase puntualmente eles que o fan semanalmente ou quincenalmente as analíticas, que nos mandasen os resultados para estar informados puntualmente e trasladarle a todo o pleno esta información e aos sectores e tamén as cofradías se o pedirían, supoño. Por parte deste Concello se pideu tamén, e foi apoiado por todos os demais, de que se recuperase o río. Chegou tamén, supoño que aquí non se dixo, pero o teño aquí mesmo, previsión, bueno, pero non teño que chegou, bueno, é para a limpeza do cauce do río no lugar das señas de sancións, de todos os áridos que hai, vale? Nos pediron un informe, e nós, claro, é unha obra que en rústico se pode facer, o que pode informar o plan o técnico de urbanismo, para ser porque os outros non son competencias municipais, non sobrepasan a competencia medioambiental, a competencia de minas, todo eso nos non podemos, o sea, podemos ir a informarnos que o fixéramos, podemos preocuparnos, insistir en que se fagan as cousas como se debe facer, a máxima preocupación, 5 anos estamos falando de traballo continuado por parte das administracións. Non temos ningún interés nos ni contra ningún sector económico, contra ningún, e menos a ría que todos queremos e valoramos, porque vivimos nela. Pero que non podemos tampouco, se vamos a facer que as cousas estén mellor, que as aguas estén mellores, que se vaya os que están, a parte, encima, todos os técnicos de aguas e os técnicos de vertidos continuamente. Eu poden preguntarlle xa non a empresa, a veciños que vivan ali, incluso a guías turísticos, a de veces que os de aguas van a medir as aguas, pero moitísimas veces, sin falar comigo. Eu lle podo dar nomes de todos os que traballaron aí que son diferentes por distintas subvencións, que lle digan a de veces que hubo técnicos de aguas de Galicia aí, e as que non nos vimos nós. Pero a veces era semanalmente varias veces. Entonces, eu creo que están facendo cumplido co seu traballo, porque se o cumplen noutros temas que son menores, o sea, non son menores, que para o medio ambiente nada é menor, pero noutros temas que non teñen a repercusión que ten este tema, que ten o recorrido de 5 anos que ten este tema, como non vamos a fiarnos dos técnicos? Entón, eu que lle digo, eu se non me fío dos técnicos, eu supoño que máis xente que está aquí comigo, nos tenemos que retirar da vida pública porque será todo unha anarquía absoluta. Entonces, eso que eu teño que decir, estamos a favor da limpeza do cauce do río? Sí. Estamos a favor de que se fagan as cousas con máximo rigor e que as aguas melloren para todos. Para o río en primeiro lugar, para a letra do río e, por suposto, para a ría. Que xa saben que se informaron desde o principio, a donde estes minerales que non son perigosos para o ser humano, pero si eran para algúns organismos invertebrados que hai nas beiras dos ríos, por iso hubo que disminuir ese porcentaxe mínimo que había que mellorar. Se mellorou máis do que exixe incluso a normativa. Eso, se non nos traslada un técnico, eu vou dicir, usted, señor técnico, está mentindo, e non yo digo a 5 técnicos que están mentindo. Primeiro, eles terían que poñerme a mí no meu sitio porque os tener o seu traballo e o seu rigor profesional e non sei a que acudir. Ora, hai un informe aquí que fai alguén, por supoño que outro técnico de parte, un técnico privado, pero vamos a cuestionar os técnicos todos que pagamos, todos os veciños, todos os ciudadanos galegos neste caso, dos que nos están levando o control das aguas, dos que nos están levando o control dos verquidos, los que paralizan a veces, como outro día, por un concello desta provincia que hubo que contaminación no río, inmediatamente que suspender o suministro de agua pública, que o fixeron inmediatamente,
dos concellos. Entón, esa xente está loca, está facendo malas cousas a propósito, ten unha inquina con nós e vai a dicir, no, vamos a... No, eu sei que hai máximo interés na administración autonómica e así o trasladaron por esta ría e por facer que, sabendo que é un sector económico potente, conservalo por moitas razóns medioambientais, socioeconómicas e de todo tipo. Entón, nós dicir que paralicen, que pechen, nos vamos a votar en contra de eso. Pero sí decir que nós estamos defendendo sempre o respeto, defendendo que temos o mellor derecho das rías galegas, a mellor ameixa, e que vamos a defender sempre. Nunca vamos a verter sospeita contra un produto tan maravilloso que temos nesta ría, e o que viven moitas familias. Porque entonces nos estamos tirando pedras do contrario. Nos estamos tirando pedras contra o noso propio tellado, pedras que son, máis que pedras, son rochas. Entón, deberemos a veces, pois, reflexionar sobre eso. Creo eu non son ninguén para dar leccións a ninguén, fago a reflexión que me fixe moitas veces, é que se vostedes recuperan a biblioteca e biblioteca, verán que cada vez que me preguntaban no momento máis polémico deste asunto, sempre deixen o mismo. O que quero que se cumpla a legalidade. Quero que se sexa riguroso no cumprimento das normas. E vamos a esperar a que iso suceda. Pois levamos 5 anos con este procedimento, foron facéndose pasos, e non se fixo nada, non? Si tuveron que presentar ese proxecto dese sistema de divulgación, que, bueno, quedaba dúda se resultaría ou non resultaría, que se teñen instalado o tempo que está instalado, que se fan as visitas ali periódicas e constantes, non foi unha, como se di, foron moitas, iso yo digo eu, e aparte hai actas de cada análise que se fixo por parte das persoas responsables dese traballo. Eu non teño nada máis que dicir. As datas, o primeiro que xa saben que cando chegou aquí, xa as fixo as dúas, porque non se teñen constancia de que chegou a recuperación do río, e despois fala de, unha vez recuperado os ríos, eliminadas os áridos que se depositan nesas balsas, unha posterior eliminación das balsas, pero antes hai que eliminar os áridos, facer que o proxecto consta que dirías de acceso ao río para poder eliminar, porque non se pode sacar os áridos e con poder transportaros, sin poder acceder, se visitaron o espazo, de que é un río, polo que non, ahora mesmo os camións non chegan hasta aí facilmente para quitar os áridos, pois eso, todo está no proxecto que poden mirar con detemento, incluso consultar aos técnicos correspondentes do Concello que poidan decir onde está calquer tipo desa información. Nos queremos manifestar dentro do noso grupo que estamos totalmente a favor do marisqueo, da calidad do marisqueo de Noia, de que salen os produtos, o mismo que dixo vostede antes, do produto que ten a ría de Muros Noia. Tamén queremos manifestar que nós estamos de acordo en que se cumplan, si para a explotación mineira, toda a normativa que haxa que cumplir, que se recupere o río, como nos habían informado. Pero hai unha cousa que me preocupa moito, porque vostede na comisión que tuvemos, onde nos informou dos informes, valga a redundancia, que nos pasaban desde Aguas de Galicia, donde nos falaban que sí, que se iba a recuperar, donde se aprobaba que se daba o visto para todo isto. A mí chega a información por parte do voceiro do grupo mixto de que ese informe non é veraz, non é válido. Entón, eu quería que ele me presentara o informe do que ele me falaba, que usted nos había informado mal. Entón, eu, sin ter esta información por parte do señor Anxo Moledo, non podemos debatir con o meu grupo. El que donde pasarnos este informe que nos habías dito. Bueno, vou tentar comentar. Falamos hai un par de horas, fai 2 ou 3 horas. Correcto. Dixen que eu teño o informe, o expediente completo na casa, que non tiña comigo, que iba a intentar de conseguirlo, pero foi imposible conseguir, porque non había ningún compañeiro meu que me pudera pasar nestes momentos.
Pero, bueno, o informe son máis de 500 páxinas que é público e que se pode acceder a ele. Ese un, pero o outro o que se refire, me parece, señora González Vasco, é o da limpeza do río. E chegou aquí ao día seguinte, xa lles dixen, o propio día da comisión. Non, somos todos, somos todos. E como que non, eu non lle dou ninguna información que sexe falsa. Aquí chámanos, o sea, nos chega para que nos emitamos un informe. Eu teño aquí un informe técnico. Bueno, estou no meu turno de exposición de palabra, creo. No, pero isto é por alusións. Que se me di que eu mentí na información que dei. Como non vou poder decir que é simplemente traio o que chegou ao Concello por registro de entrada e teño o que saiu do Concello por registro de salida, que é o informe do técnico de urbanismo, onde el pode falar do que lle atañe a construción, actuacións previstas para a retirada do sedimento xunto de dúas presas para regenerar o leito consiste na apertura temporal de pistas, construción de canalizacións e regeneración vegetal do entorno con previsión de futura demolición dos muros de contención das presas. Todas estas obras son viables segundo a normativa autonómica en solo rústico de protección de aguas, de tolerancia para usos extractivos e de protección forestal coas condicións que se poidan por na autorización de aguas de Galicia. No plan de labores autorizado pola Dirección Xeral de Enerxía e Minas na cinta da Lei do Solo. É dicir, en total transparencia. Non vou levar nunca nada mentras teña cargo público a ninguna comisión informativa que sexa falso. Non é a miña forma de proceder. E menos falando de algo tan forte como é este tema. Pero vamos a ver. Eu, é que dixen que me sorprendera porque isto pedí na reunión última que tivemos e vexo que xa está recollido e xa está publicado e nos piden informe, co cual me entristezco, non, me alegro de que o fagan rápido, porque me gustaría que fora ao mesmo tempo que a exposición pública do outro, e así o é. E manifestei eso, que estaba, pois, satisfeita estarei cando este realizado. Non, pero eu podo dicirle que non volva a decir que é un mito se non é certo. E se o día un compañeiro desta corporación que o demostre. Xa, mira, a moción que acaba de ler, a moción que se acaba de ler xa queda totalmente rebatido que o que di vostede dos informes da Agua de Galicia son verdade. Para continuar, o noso grupo sí que está a favor do marisqueo na ría de Moros Noia. Está a favor do marisqueo desde o primer momento que nós vamos a apoiar esta moción que presenta a cofradía. Porque de lado do que estamos. Esta non é unha moción que trae aquí o BNG, é unha moción da xente que está aí berrando fora, está defendendo está defendendo todos estes días o seu futuro e o seu pan. Non podemos permitir que se abra as minas de Sanfins como se quere abrir nestes momentos cando non temos ni siquiera un proxecto de impacto ambiental para as minas. E que é unha tolería. E o único que estamos aquí neste concello é priorizando 10 postos aproximadamente de traballo a 1500 que ten nestes momentos de postos directos a nosa ría. Cando vostedes, se queren postos de traballo para Lousame, subir o padrón municipal de Lousame, o que ten que facer é recurrir a norma donde di que a xente de Lousame non pode acceder ao marisqueo. Esa norma que é injusta e anticonstitucional. Ese é o traballo que ten que facer vostede, defender a toda esa xente que está aí fora. Seguimos. Non se pode comparar cando se pechan os bancos marisqueiros ca Tosina co que estamos defendendo aquí. Aquí nadie está poniendo en dúbida que a día de hoxe o marisco en Noia, o berberecho, sea apto para consumo humano. O que se está facendo aquí é defender da traxedia que vai pasar aí nas minas como se abran. Como a rebente esa balsa que vostedes saben perfectamente como está. Despois, podemos falar sobre os informes de agua piloto. Vostedes sabía, si leu esas 500 páxinas, que creo que as debeu ler, pero non sei, debe ser que dentro do BNG leemos distinta forma de que leen vostedes, de que leen as cofradías de pescadores, de que leen os técnicos que non son da Xunta, de aquela xente que ten colocada a Xunta en algunhas administracións, como pode ser nas cofradías, que ao final tense que dicir do que sale dicindo a empresa, algunha frase como que a agua que sale dali, que xa nos dixo vostede unha vez nunha comisión que era tan boa como a agua embotellada. Non se preocupe, que lle de traer unha botelliña eu, que dixo esas palabras unha xunta de portavoces. Vou a traer para que hable aquí públicamente. Seguimos. No transcurso da prova piloto foi preciso realizar unha parada no proxecto no transcurso porque se saturou os filtros.
Cando isto sucede, e se saturan os filtros, a auga sale toda sin depurar. Si xa na prova piloto, cunha cantidade mínima, se saturaron e estuvo vertendo aí, ao río, varios días, sin que nadie supera nada, vaime vostede a mí a dicir que con esta mega depuradora se van poder cumprir os parámetros. Eso, por un lado. Os valores de zinc obtidos pola depuradora son ilegais, están por enriba dos valores permitidos. E non o digo eu, digo os informes de 500 páxinas. Despois, porque xa que queremos, vou citar un cacho de informe. Las condiciones propuestas Las condiciones propuestas por el solicitante en el expediente de referencia para el vertido no permiten garantizar el cumplimiento de los objetivos ambientales y normas de calidad ambiental en el medio receptor. Por lo tanto, el solicitante del vertido deberá realizar las modificaciones necesarias en los sistemas de tratamiento del vertido propuestas para modificar las características de este, ya sea de manera cualitativa o cuantitativa, para garantir el cumplimiento de los objetivos medioambientales y normas de calidad ambiental en el medio receptor, o si no fuese posible, esto se determinaría la no capacidad de admisión en el vertido por el medio receptor y las condiciones propuestas por el solicitante. Esto forma parte de ese informe, forma parte das 500 páxinas. Si vostede me di que os informes todos da Auga de Galicia son favorables, apague, vámonos, porque eu xa estou vendo aquí, estou citando un cacho onde xa vi que non é favorable. Incúmplense cos certificados NAC de metais pesados, tanto de cadmio, que salen pola ría, polo río Sanfins abaixo, concentrándose as máximas imposibles para o marisqueo. Co cal, se nos se arrebenta algunha desas presas, que Dios non o quera, pero que as fisuras que ten, e se temos algunha solución, e mesmo os informes da Auga de Galicia das 11 semanas que estuvo ele depurando agua, solo collen os valores de unha e collen os valores da mellor semana e ainda así os valores son negativos, vanme dicir que en os informes da Auga de Galicia son positivos, e que eu non vexo que sean positivos por ningún lado. Debemos de ler mal todo o mundo, e o Partido Popular de Lousame debe de ler distinto aos demais, porque esta moción, recórdolle que foi aprobada por unanimidade no Concello de Outes, no Concello de Noia, que foi onde se presentaron, e no Concello de Muros. Entón, eu non sei se eu, que me podo estar volvendo tolo, que o mellor pode ser, o que o Partido Popular de Lousame está lendo distinto do que len os demais. Nós xa dixemos moitas veces, volvo a repetir, non estamos en contra da minería, pero sí da megaminería, e sí que estamos en contra do que está acontecendo en Lousame e Camiña de Sanfins. Nós queremos poñer en valor os postos de traballo das cales moita xente de Lousame está vivindo directa e indirectamente antes de 11 postos de traballo, antes de que morra toda a ría, porque se morre a ría, morre todo o comercio que temos ao redor. Se a ría morre, acabouse a vida, como está pasando en outros sectores e como se ven outras movilizacións polo país adiante. Por lo de agora, nada máis. Vale, reafírmome en todo o que dixe na primeira vez. Non vou a repetilo para non ser cansina. Non vou a gritar tanto porque non podo como fixeron outros portavoces de grupos, pero supoño que se me estará entendendo. Creo firmemente no sector marisqueiro. Demóstrio. Procure non interrumpir, porque eu non interrumpín a vostede en ningún momento, se é capaz. Se dixeron cousas aquí graves contra funcionarios, que cada un será responsable do que di contra os funcionarios da Xunta. Eu creo na democracia, o cual creo que a xente está neses postos que ganou unha oposición fai moitos anos, pasou por diferentes gobernos e sin coñecer as persoas supoño que están aí porque fan perfectamente o seu traballo con rigor. Digo que se non queremos nos informes técnicos que se están facendo con rigor, que a periodicidade que marca a lei, entonces temos que irnos do sector público porque a democracia estaría fera de xuízo. Nunca vou a falar mal do berberecho de Noia, da Mexa de Noia, porque non hai motivos, porque é bo e de calidade. Entendo a preocupación dos mariscadores con toda esta información que lle está a chegar, entendo perfectamente. Pero non vou a... Nos, o Concello, pronunciou sempre no mesmo eiro. Rigor,
cumprimento da norma medioambiental, cumprimento da norma de vertidos, e se cumpre, e din quen ten que decir que cumpre, nós non temos competencia neses aspectos, non vamos a pedir que se paralice o marisqueo, porque cumple, non vamos a pedir que se paralice nada que cumpla, porque iso ten outro nome. Vale, entonces podemos pasar a votación. Non sabe que ten alguna cosa máis? Nada, eu manifestado de antes que nós estamos a favor totalmente do marisqueo de Noia e que de que se cumplan as medidas medioambientais da mina. Vale, efectivamente. Votos a favor da moción? Votos en contra da moción? Abstencións? Nos abstémonos por este motivo, porque non temos os informes que quería que nos pasara ao señor Anxo, que me dixera o informe para poder verlo e contrastar toda a información que temos. E se usted descubre en algún momento que eu pasei un documento falso, xa non digo que o diga aquí, denuncio. Non, solamente fixe eu non dixe na miña boca, non saleu que usted... E non saleu, e eu por eso non vou falar, eu non dixen documento, dixen información. Que nos falaces dos informes. Exactamente. Exactamente, eu creo que xa leí un caso de informe e vese que non é favorable. Non se refería a usted a ese informe. Sí, ese xa tiñamos todos. Eu refería a ese informe. O informe que vostede pasou o outro día, a señora Vargas, xo ten. Señora González Vargas, me parece que cando eu falei da limpeza do cauce que vostede se refería, da limpeza do cauce do río. Eu referíame ao informe que me dixo o señor Anxo Moledo fai como 2 horas. Os informes de agua de Galicia que salen con a información que nos había dado, dixo información, non dixo documento, dixo información que nos había dado non era correcta, que eso non era correcto, que el tiña un informe donde los estables donde explicaban que usted nos había dado esa información. Errónea. Pero que eu non teño información errónea, porque eu non leí todo o siguiente. Eu leí e trouxe, agora teño aquí información da Comisión Informativa, que xa trouxe. Exactamente o que trasladei. E trasladei o que entrou, e leí o que entrou. Tal cual. O sea, eu leí tal cual o que nos entrou por registro. E dixen que estaba o técnico emitindo un informe de urbanismo e que sorprendentemente, pues que tamén, e aparte que me gustaba que hubiese chegado a limpeza do cauce do río, que ese non yo podía ler porque non trouxen esa versión, pero que o pediran arriba ou que yo pasase porque está aí. Non dixen outra cousa, que sería mirar en profundidade, que era unha carpeta así de color verde, a trouxe, que non a íbamos a ler toda aquí, pero que estaba a súa disposición, ao seu dispor, no Departamento de Urbanismo, que iba a deixar ali para que podesen consultar en calquer momento. Vostede tuvo aí o acceso para informar. Un momentinho, por favor. Que vostede pide tempo, non se interrompe cando fala. Estamos en silencio absoluto, todos os grupos, respetámonos. Un día. Respetámonos sempre. E as normas do pleno tamén. Non dei ninguna información que non fose correcta e transcrita tal cual chegou. Non tem máis que esa. Despois falamos tamén da mancomunidade, falamos de varias cousas. Pero a que dei foi esa. Vale. Nada máis que dicir. Temos dúas, con respecto a isto, temos dúas mocións que pasarei de urgencia. Unha é do sector lácteo e outra é do lobo. Empezo co lobo e para primer votar a urgencia. Non sei se saben vostedes que indo para a casa onte concretamente e atopei un coche da xunta cunha xente e quería preguntarle sobre algo de aguas, pero non era de aguas, dixeme que era de medio ambiente, que iba a un lugar deste concello porque iba a levantar acta de todos os animales, vacas, que lle matou o lobo, non? Entonces, isto non é porque pasara onte, senón é porque leva sucedendo durante moito tempo, hubo reunións comarcais, hai na zona que vostedes xa coñecen, onde hai, pero non é unha zona sola, poderíamos falar na parroquia de Vilacova, poderíamos falar na parroquia de Tállara, que isto sucede moi a menos. Entonces, eu vou a ler a moción, vamos a votar a urgencia e despois pasarei a ler a moción se é que se vota a urgencia.
Votos a favor da ausencia. Vamos a ver. O Grupo Municipal Popular no Concello de Lousame, de acordo co disposto no Regulamento de Organización, Funcionamento e Régimen Xurídico das Entidades Locais, desexa levar a pleno o seguinte proposta de moción. O día 21 de setembro saiu publicada no BOE a orde ministerial pola que o lobo pasa a estar excluído no listado de especies en réxime de protección especial, o listado... Incluído. Dixo excluído. Perdón, gracias. Estar incluído no listado de especies en réxime de protección especial, o listado lestre. Esta inclusión ven a supoñer na práctica que a partir de agora o lobo deixe de ter a consideración de especie cinexética, polo que o seu control queda prohibido. A consecuencia non é outra que cando se produzan danos, aínda que estean constatados, non se poderá utilizar ningún tipo de batida, espera ou acción de control similar. Por outra banda, esta inclusión determina que o Plan de Xestión do Lobo de Galicia deixa de estar en vigor, así como as axudas de prevención e danos que estaban contempladas no mesmo. En todo caso, tal como sinala e establece a orde ministerial, para que os gandeiros poidan ter dereito a algún tipo de axudas, deberán contar cun plan de prevención axustado ás medidas establecidas polo propio Ministerio de Transición Ecolóxica. Medidas incluídas nun catálogo tanto para o bovino como para o caprino e ovino, que fan na práctica inviables a meirande maioría das explotacións galegas. Polo exposto, o Grupo Municipal Popular no Concello de Lousame presenta a seguinte proposta de acordos. O Pleno de Concello de Lousame insta a Xunta de Galicia a interpoñer os recursos correspondentes ante os tribunais aos efectos de que se anule a orde ministerial pola que se inclúe ao lobo no listado lestre. O Pleno do Concello de Lousame insta ao Ministerio para a Transición Ecolóxica a que habilite axudas para subvencionar aos gandeiros a adopción de medidas de prevención establecidas no catálogo aprobado por este Ministerio. O Pleno do Concello de Lousame insta ao Ministerio de Agricultura para que habilite axudas para paliar os danos que causen os lobos. Por suposto, sempre houve lobos na serra do Barbanza, pero eran en proporción ca cabana que había de animais no monte, e iso ten que ser proporcional. Eles saben que poden comer algunha res, non están en contra deso, polo que a mí me manifesta. O que non pode ser é que todas que teñan no monte o gando que parte permite que teñamos eso, coidado, pastado, que sabemos que o gando é bo para o monte, e que aparezan, cando están para dar a luz, que aparezan, parte lle vin que é tan desagradable que algúns abandonan, non? Chegar e cortarte o animal ca barriga aberta e sin as crías. E iso non unha vez, eso mo din veciños de Aldariz, mo din veciños de Llande, mo din veciños de outros sitios, non? Igual lle pasa cas ovellas, e todos moitos din que lles desanima e lles quita as ganas. Queremos que se... Temos algo contra o lobo? Por suposto que non. Pero tampouco podemos ir en contra do gandeiro, ten que haber un equilibrio. E hai zonas de España que non son, o territorio español non é todo igual. Xa se reuniron comunidades autónomas que teñen este problema, todos os signos políticos, para manifestar o desacordo con esta norma que non fai variación, sino que fai que se trate todo homoxeneamente, e non é todo homoxeneamente. Aquí temos estas circunstancias. Por lo tanto, por iso traemos esta moción, porque creemos que o sector, ese sector temos que cuidar, é o que fai que se manteña no rural, parte da actividade que hai no rural e a gandeira, e que temos que, eu creo que facer esta moción para apoiaros, facer que se teñan en conta, que podan seguir pedindo axudas para eses animais que se constate por lo menos, porque aparte teñen que ir a denunciar, ten que ir o técnico a mirar que están, o sea, hai que demostrar que os matou o lobo. E iso poden, invitos a que falen cos gandeiros e eles llevan a explicar o que lles sucede moitas veces, durante un ano, moitas veces, demasiadas veces. E se non, e se queren que haxa unha parte que siga así, teránches que pagar. Que eles alimentan o lobo co seu gando, teránches que pagar esa aportación que fan ao equilibrio medioambiental e zoolóxico.
o